O alcalde Luís Pérez Barral achegouse esta mañá ao Parque Periurbano de San Roque para comprobar o resultado das obras levadas a cabo neste espazo nos últimos meses, que supuxeron a mellora da iluminación. Segundo el, a actuación, que contou cun investimento de máis de 140.000 euros, atende tamén a unha demanda da propia veciñanza, que viña solicitando esta mellora para o seu uso nos meses de inverno. Unha actuación amplamente demandada pola poboación, así nolo fixo saber tamén en varias ocasións a propia veciñanza, tamén a través do formulario que habilitamos no Concello de Ribeira en xaneiro, se facía petición de melloras deste Parque Periurbano de San Roque e, por tanto, tamén o Goberno Municipal de Ribeira, recollendo esa demanda social que tiña a veciñanza de Ribeira, pois destinamos esa partida de 140.000 euros, grazas tamén a fondos europeos, para dotar de iluminación este Parque Periurbano. Dicir que esta actuación, pois, ademais de ser moi demandada pola propia poboación, vai permitir o uso desta zona verde, de esparexemento, de ocio, nos meses máis lúgubres que son os de inverno. Con esta actuación, o Executivo ribeirense continúa coa súa liña de mellora da eficiencia enerxética. O ano pasado investíronse máis de 240.000 euros na instalación de paneis solares en edificios públicos, que terá continuidade nos próximos meses. Non é unha actuación illada no Concello de Ribeira, senón que supón unha mellora de eficiencia enerxética como as que levamos facendo nos últimos meses. Quero lembrar que xa o ano pasado fixemos un investimento de 240.000 euros en instalación de paneis solares en infraestructuras públicas e agora tamén este mes de agosto, a principios de setembro, vai dar comezo novas actuacións por importe de máis de 45.000 euros para dotar de novos paneis solares infraestructuras como, por exemplo, a Oficina de Información e Turismo ou, por exemplo, a Policía Local. O rexedor local sinalou ademais que esta actuación non é a única levada a cabo en San Roque, acometéndose tamén outros traballos de mantemento, co fin de ter este espazo nas mellores condicións posibles ao longo do ano. Esta non é a única actuación que estamos facendo no Parque Periurbano de San Roque, como acabo de dicir, este centro de interpretación tamén está sufrindo melloras, sobre todo no ámbito da impermeabilización para eliminarlle humidades, no illamento térmico, pero tamén o obradoiro de emprego que está traballando neste Parque Periurbano para mantelo en perfectas condicións ao longo de todo o ano e que a xente poida ter un espacio verde, coidado, mantido e que poida ser de uso e desfrute para calquera tipo da poboación.